Falar aquí este compañeiro de ámbar de como se encuadernan os libros. Se vai a presentar os compañeiros. Vanse a presentar. Eso. Eu chamo Serafín, vale? Hola, Serafín. Hola, Serafín. Fago encuadernación con os chicos de ámbar, de acuerdo? Vamos a decir os seus nombres, obvio, todos vos non, porque son dos moitos, vale? Dimos os eles. Despois imos estar aquí no recreo, despois se queren dicir nombres e todo eso, pois dicimos, vale? Mira, empezamos por este chico de aquí, José Manuel. Monse. Monse, e este chico chamase Matías, vale? Ler sordomuda non pode falar, nin oír, vale? Que día os chicos? Bueno, hoxe non, perdón. Que día é? Mañá que día é? Día da... Moi ben. Da Biblioteca Internacional, efectivamente. Entonces, como mañá non temos clase e vos non queredes, non hai que mañá descansar un pouquinho. Non, se vai por aí. Entonces, por eso facemos o sexto, vale? E o que vamos a facer son libros feitos artesanalmente, a mano todo, vale? Non hai máquinas ni nada. Non hai feito a mano. Entonces, o que están facendo eles é, o que teñen diante son telares, esas pezas de madeira son telares, vale? Que é onde se cosen os libros. Despois teñen, vedes unha tablilla que teñen cada un, vale? Isto, vale? Isto chamase plegadera, que se usa para varias partes do libro. A principal é doblar as follas, que é o que está facendo Monse, vale? Monse está doblando follas, e cando ten de 4 en 4, fai cuadernillos, meter dentro das follas, fai cuadernillos de cada. Depende do grosor do libro, pois juntamos máis cuadernillos ou menos, e cortamos desde aquí, por exemplo, temos cortes, vale? Cortamos con serruchiños tamén, e despois cosas aí. Non é moito traballo, é máis é bonito. Pasa que parece, sí, pero non é, está bastante ben. Vale? Despois cóseno aí, unha vez cosido. Unha vez cosido, quedaría, vale? Unha vez vos conta, as cordas están utilizando eles, vale? Acabaron de coser, amarran o fío, e despois a isto que se lle fai, e darlle conta. Para cortar. Isto deixamos de secar.